O cruceiro afectado por un gromo de norovirus vai facer escala mañá pola mañá no Porto da Coruña. Nestes momentos hai 30 persoas afectadas por gastroenterite. En canto atraque, un equipo de sanidade exterior entrará no buque para inspeccionalo e decidir se lle permiten baixar ou non os máis de 1.700 pasaxeiros que van a bordo. Ás 12 desta noite remata a campaña electoral en Andalucía e os candidatos apuran os últimos actos antes da cita coas urnas do domingo. Os líderes nacionais, Alberto Núñez Feijóo e Pedro Sánchez, volcáronse con esta campaña cos seus candidatos. Neste telexornal imos traerlles unha competición na que a maña é máis importante que a forza. Falamos da 10ª edición do lanzamento de pantuflas con dúcias de participantes, semella sinxelo, pero non todo o mundo consegue guindala moi lonxe e a distancia importa. Os mellores teñen premio, logo lles contamos máis. Que tal, saúdos, boas noites. Despois de 3 xornadas intensas de folga, hai preacordo no sector do metal na provincia de Pontevedra. Nas últimas horas puxéronse en riba da mesa melloras no convenio que convenceron a parte dos sindicatos. Xoel Rodríguez. Sí, David, tanto as patronais como Comisións Obreiras e a UGT asinaron este preacordo que agora deberá de ser ratificado polas asembleas. A CIGA, pola súa parte, desmarcouse dese consenso considerar que as melloras son positivas pero insuficientes. Os sindicatos que asinaron este texto falan dun convenio histórico non só pola rapidez na que este foi asinado, senón tamén polo seu contido, o mellor din nos últimos 20 anos. Entre esas melloras, por exemplo, unha vixencia do convenio para os vindeiros 4 anos, subas salariais do 15% ou unha cláusula de garantía salarial sobre o IPC. Os sindicatos, polo momento, iso sí, manteñen as convocatorias de folga para o vindeiro 19, 20 e 21 de maio, coincidindo coa celebración da feira de Navalia, xornadas de folga que poderán quedar desconvocadas xa a partir deste vindeiro luns, logo de que a parte social ratifique este preacordo. Ven avances na viabilidade de Alcoa. O secretario de Estado de Industria confirma que está resolto o perte de 40 millóns para que se poida construir o novo forno na planta de San Cibrao e a Xunta tramita a ampliación do depósito de barros vermellos, onde a fábrica deixa os residuos, o que aumentaría a súa capacidade. Con todo, o comité de empresa láiase de que Alcoa segue sen comprometer a construción destas infraestructuras. Tenemos un compromiso de todas las partes de seguir trabajando para asegurar todo o ciclo integral de la planta. Unha comisión que eu tamén creo que foi útil. Se falaron os temas fundamentais para que continue a viabilidade da planta. Alcoa sigue sin fecha da construción do forno de cocción e sigue incumplindo co acordo de viabilidade. No centro do debate económico, hoxe de novo o absentismo laboral. O director xeral de Begalsa asegura que as baixas son a principal preocupación da empresa e apoia as medidas anunciadas pola Xunta para combater o problema en Galicia. A compañía galega Begalseros, que alerta do impacto do absentismo laboral na produtividade e aplaude a mesa de diálogo social impulsada pola Xunta para abordar os desafíos do mercado laboral. Ofrecer emprego de calidade en Begalsa, cos nosos medios, intentando que esta situación se revirta. Non podemos facer sós. Eu creo que é un tema que teñen que colaborar todas as distintas partes e por eso a min parece unha boa idea que se crease a mesa de diálogo social. Alfonso Rueda asegura que o problema das baixas exixe unha solución conxunta. Vamos a tomar medidas valientes que tampoco van a funcionar, igual que en los casos anteriores, si la otra parte, las personas que contratan y, por supuesto, los trabajadores que van todos los días a sus puestos de trabajo, que son la inmensa mayoría y que también salen perjudicados de un absentismo que crece, si no se implican también y no hacemos esto conjuntamente, no funcionará. O produto de proximidade ten cada vez máis peso na cadea alimentaria. Case a metade dos provedores cos que traballa Begalseroski son socios locais. A Universidade de Vigo xa ten a súa primeira reitora. Carmen García Mateo, da plataforma Nos Universidade, foi a máis votada. Impúxose nesta segunda volta a Belén Rubio, canda a Universidade de Santiago, agora de Vigo, terá tamén unha muller aos mandos.
En máis asuntos, a Unidade Técnica de Apoio á Atención Primaria comezará a funcionar o vindeiro luns. O obxectivo deste departamento é reducir o traballo administrativo dos médicos de familia. Calcúlase que adican a burocracia entre o 30 e o 40% do seu tempo. A unidade arranca con 20 médicos que se centrarán en renovar tratamentos a pacientes crónicos. Os profesionais titulados en medicinas en especialidade traballarán nas instalacións do psiquiátrico de Conxo en Santiago. Reforzarán así, en trámites burocráticos, a 94 centros de saúde. Case 2.700 aspirantes examínanse hoxe en Silleda para incorporarse ao servizo de loita contra o lume. Son os futuros xefes de brigadas e bombeiros forestais. En total, a Xunta convocou 229 novas prazas. Ás 12 da noite remata a campaña electoral en Andalucía e os candidatos celebran os últimos actos antes da cita coas urnas do domingo. Coa presenza tamén de Pedro Sánchez e de Alberto Núñez Feijóo. Marcos Sueiro, de máis datos. Unha presenza constante destacada nos últimos días de campaña e coa intención de reforzar mensaxes diferenciadas. En todo caso, o protagonismo é para os aspirantes que teñen carácter propio por distintos motivos. O actual presidente e candidato do Partido Popular, Juanma Moreno, pecha campaña en Málaga neste momento e Feijóo en Almería. O candidato di buscar a maioría absoluta para continuar coas reformas e non estar sometido a chantaxes. Esta mañá, por certo, estivo moi duro con Pedro Sánchez, a quen responsabilizou de converter a costa andaluza nun lugar para que o narcotráfico campe as súas anchas. Moreno di que o Partido Popular lle senta ben a Andalucía. E Sánchez sí que respaldou aquí en Sevilla unha candidata pola que ten debilidade persoal, segundo confesou, María Jesús Montero. A exvicepresidenta do Goberno español tamén estivo acompañada por Manuel Chaves e Pepe Griñán. Reivindicou o público e planteou estas eleccións como un referéndum sobre a sanidade e a educación pública. Escoitámolos. Necesitamos sumar andaluces. Por eso a todos los andaluces que dudan, sumemos fuerza a esta mayoría, sumemos fuerza a esta estabilidad, sumemos fuerza a esta esperanza de futuro, sumemos fuerza a esta tierra, sumemos fuerza a la convivencia, esa convivencia entre todos los andaluces, sumemos toda nuestra fuerza. No vamos a permitir que las privatizaciones, las listas de espera, el mercado se apodere de aquello que con tanto trabajo construimos los socialistas con la sociedad andaluza a lo largo de tantos años. A campaña electoral remata en Andalucía nun día no que volveu ser noticia a violencia dos narcos. Despois da conmoción pola morte de 2 gardas civís que golpeou fortemente unha narcolancha, hoxe volvemos ver outro ataque no mar. Unha lancha do narcotráfico levou por diante unha embarcación de vixilancia aduaneira durante unha persecución en Almería. Nesta ocasión non houbo vítimas, pero a patrulleira quedou moi danada. Donald Trump xa está de volta en Washington tras a súa segunda visita de Estado a China. A viaxe deixa varios acordos comerciais de cooperación tecnolóxica e, sobre todo, moitos xestos políticos. Trump asegura que houbo un bo entendemento con Xi Jinping sobre Irán e Taiwán. Con todo, non aclarou se os Estados Unidos van suspender o acordo de venda de armas á illa, que Pequín aspira a anexionarse. Pola súa banda, o líder chinés celebrou que a visita marca o inicio dunha nova relación bilateral entre as dúas potencias. Pedro Sánchez converteuse hoxe no segundo presidente do goberno máis lonxevo da democracia española. Só Felipe González estivo máis días ca el na Moncloa. Sánchez manifestou a súa intención de esgotar a legislatura e volver presentarse ás eleccións xerais do ano que ven, en 2027. Durante este tempo foron varias as ocasións nas que a oposición lle reclamou a disolución anticipada das Cortes ante os casos de corrupción que rodean o goberno, como os que lle afectan o exministro José Luis Ábalos e o exnúmero 2 do PSOE, Santos Cerdán. O alcalde de Manchester move ficha na carreira por suceder a Keir Starmer á fronte do goberno británico. Andy Burnham ten na súa contra que non é membro do Parlamento, pero nas últimas horas un compañeiro de partido renunciou ao escano para forzar unha elección parcial que permitiría ao rexedor entrar na Cámara. A estrategia recibiu esta tarde a luz verde do Partido Laborista. Ademais del, o exministro de Sanidade e a exviceprimeira ministra son os principais favoritos para suceder a Starmer, na corda frouxa por unha rebelión nas súas filas.
Mellora o único español que deu positivo por antivirus tras ser evacuado do cruceiro Ondius. Os outros 13 españois ingresados no Gomezulla seguen sen síntomas. De seguir así, a partir do luns poderían recibir visitas de familiares. Mellora o estado de saúde do español de 70 anos que deu positivo por antivirus. La evolución está siendo buena, siempre con la prudencia que tenemos de ver estas evoluciones, ¿no? Este tipo de evoluciones. Pero bueno, ayer estaba casi asintomático. Segue illado na planta 22 do Hospital Gomezulla. Máis abaixo están os outros 13 españois en corentena. Eles sí poderán recibir visitas a partir do luns, sempre cando a PCR que lles van facer o domingo o permita. Si es negativa, entonces bueno, pues podrán salir de las habitaciones, usar los lugares comunes y tener contactos no estrechos, pero sí podrán tener contacto y visitas de sus familiares. De seguirse en cambios, tras 28 días poderán facer a corentena nas súas casas. En Francia, a atención segue posta na muller ingresada na UCI, ten un cadro cardiopulmonar moi grave e está recibindo coidados paliativos. A OMS mantén o balance do gromo de antivirus en 10 casos, 8 deles confirmados en laboratorio e 2 probables. The risk from this event to the global population is low. Os últimos 6 pasaxeiros pendentes de repatriación aterraron este venres en Australia. O Ondius, que hoxe pasou fronte á costa galega, segue de camiño cara aos Países Baixos, onde chegará o luns. O cruceiro Ambition, afectado por un brote de gastroenterite, fará escala mañá na Coruña. Está previsto que chegue a Porto sobre as 10:30 da mañá antes de partir cara a Xixón. Patricia Vilar. Sí, o Ambition estará aquí na cidade durante unhas horas. Está previsto que ás 10:30 da mañá atraque no peirao de Transatlánticos aquí na Coruña e que ás 8 da tarde poña rumbo cara a Xixón. O que polo momento non se sabe se vai permitir que desembarquen os pasaxeiros, porque esa decisión tomarase cando o barco chegue aquí. Será entón cando un equipo de sanidade exterior acceda ao barco, analice a situación e decida si poden baixar a terra, garantindo a súa seguridade e tamén a do persoal portuario e a do resto da cidadanía. Veñen dunha anterior escala en Bordeos, onde sí se permitiu que baixaran a terra. Nas últimas horas, a primeira hora desta tarde, a delegación do Goberno mantiña unha reunión con Capitanía Marítima, Autoridade Portuaria, Concello, Xunta e Forzas de Seguridade para coordinar unha escala que nun primeiro momento non estaba previsto. O Ambition ven do Reino Unido con 30 persoas afectadas por gastroenterite a bordo debido a un gromo de norovirus que lle custou a vida a un británico de 90 anos e que obrigou a confinar os 1.700 pasaxeiros do barco. Grazas, Patricia. E imos con máis cousas. A estrada deixanos de novo un accidente brutal. Ocorreu en Sandías, en Ourense, e morreu un mozo de 27 anos. Impresiona ver onde quedou o coche. Atendan. É o estado no que quedou o vehículo tralo sinistro. Nel viaxaban 3 mozos de entre 27 e 19 anos. Contra as 4:30 da mañá, un deles alertaba os servizos de emerxencia. Ao chegar encontramos un turismo que se había salido da vía con 3 ocupantes, un deles o conductor falecido, e temos dos 2 restantes ocupantes, un herido leve e un herido grave. O sinistro tivo lugar na estrada que une Xinzo con Celanova pouco antes de Vilariño das Poldras. O coche saiu da vía pola marxe dereita tras unha curva e acabou no medio desta leira, despois de dar varias voltas. A Garda Civil investiga as causas, pero apuntan xa a un posible exceso de velocidade. Causas estánse investigando, temos prácticamente constatado un exceso bastante elevado de velocidade, exceso inadecuada esa velocidade, porque bueno, o vehículo sae da vía e percorre tanto en voltas de campá como en voltas de tonel, percorre prácticamente 80-90 metros. Todos os ocupantes levaban posto o cinto de seguridade. O condutor, un mozo de 27 anos, veciño de Xinzo, faleceu no acto. Os outros 2 resultaron feridos, un deles de gravidade, foron trasladados ao hospital. E o segundo sinistro mortal nas estradas ourensás esta semana. Desaloxan un edificio de Compostela, nunha Compostela rúa de San Pedro, por un escape de gas. Varias persoas alertaron de que escoitaran un forte estourido. Os bombeiros detectaron unha rotura na cometida xeral que vai o inmoble. Cortaron o gas e fixeron tarefas de ventilación para rebaixar os niveis concentrados no interior. A rúa estivo cortada ata que se resolveu o incidente.
E un virulento incendio destruiu a antiga Casa de Baños de Ourense, un emblemático edificio do século XIX do arquitecto Vázquez Gulías. O inmoble, de titularidade municipal, estaba abandonado. Acababan de desaloxar as persoas que ocuparon ilegalmente durante un tempo. Os bombeiros confirman que o interior do inmoble era de madeira e non puideron evitar que colapsara. Quedou en estado totalmente ruinoso. Investigan como puido comezar o incendio. O edificio está tapiado e non ten ningún acceso, digamos, fácil. Vale, si é certo que mantiña a corriente eléctrica, tuvo que vir un equipo de SEMI a facer o corte. Medio cento de botellas de gran valor desapareceron do restaurante con 2 estrelas Michelin de Pepe Vieira, en Pollo. Os 2 detidos esta semana pola Garda Civil son exempregados do local. A redada da Garda Civil deste martes en Pontevedra saldouse con 2 detidos imputados por roubo. Agora sabemos que foran traballadores do restaurante Pepe Vieira. Foi o cociñeiro con 2 estrelas Michelin quen denunciou os feitos o pasado mes de marzo. Foron aproximadamente uns 10.000 euros en diñeiro, o valor do viño pois aproximadamente sobre uns 45.000 euros, máis ou menos. Polas características do roubo sospeitaban que estaba involucrado alguén de dentro, porque non estaban forzados nin a caixa forte, nin as rexistradoras, nin tampouco os accesos ao restaurante. Pero cometeron un erro, deixaron pistas no camiño, un billete de 100 euros que atopou tirada outra das empregadas e que foi o fío do que tiraron para descubrir o roubo. Dimos conta enseguida de que sabían perfectamente onde estaban as cousas, por onde tiñan que entrar, onde tiñan que ir. Todos os traballadores estaban no punto de mira. O círculo foise estreitando despois de analizar os sinais dos móviles e as cámaras de vigilancia dun colexio próximo que situaban os detidos no lugar o día dos feitos. Un deles era persoa de confianza. Agora están en liberdade con cargos á espera de xuízo. Unha pequena parte do sustraído xa foi recuperado, pero falta ademais valor, non só económico, senón tamén sentimental. O cociñeiro agradece as mostras de solidaridade de compañeiros e provedores que lle están facendo chegar novas botellas. Estas mostras de cariño, pues a verdade é que nos han confortado moitísimo. A verdade que me sinto moi agradecido. Deteñen o presidente do club de rugby de Igorre polo impago da lotería de Nadal premiada. Está previsto que pase a disposición xudicial polos presuntos delitos de estafa e administración desleal. Faltan por pagar case 3 millóns de euros. A denuncia dos afectados da localidade Vizcaíña eleva a 286 o exceso de participacións vendidas. A cada unha lle correspondería 10.000 euros do terceiro premio do sorteo de Nadal. E a pasarela que colapsou en Santander en marzo tiña as ferraxes en mal estado. É unha das conclusións do perito xudicial que examinou a infraestrutura despois de que morreran ali 6 mozos. A pasarela tiña 12 anos cando se veu abaixo e non consta que se lle fixeran as inspeccións obrigatorias. En Lugo entrou en vigor a ordenanza do Cemiterio Municipal de Mascotas, que será o primeiro camposanto galego de animais de compañía. Con 800 metros cadrados terá capacidade para albergar as cinzas de 320 cans, gatos ou furóns. O camposanto lucense de San Froilán será o primeiro do país que albergue tamén as cinzas dos animais de compañía. De feito, esta mesma semana entrou en vigor a ordenanza do Cemiterio Municipal de Mascotas de Lugo, que regulará este servizo pioneiro en Galicia. As persoas que a teñen e que realmente queren as súas mascotas, pois o mellor para eles sí que é un sitio útil e necesario. Nos acompañan a nosotros, a los abuelos, y también son personas de la casa, ¿no? Me parece muy bien que ellos también tengan su sitio donde poder descansar, así como todos nosotros los humanos. Con 800 metros cadrados, o espazo terá capacidade para albergar ata 320 urnas cinerarias de cans, gatos ou furóns. O servizo complementa así os espazos onde se poden soterrar os restos das mascotas que sempre deben ser dadas de baixa no Rexistro Galego de Animais de Compañía. En Galicia se pueden enterrar los perros en las fincas privadas, siempre y cuando haya una distancia, pues, ¿cómo se llama esto? A un acuífero, a un sitio en un pozo, pero se pueden enterrar en fincas privadas. En el caso de enterrarse en una finca privada, pues es el veterinario el que hará el registro de que ha sido sacrificado y lo dará de baja en el REIAC. Tralo de Málaga, o de Lugo será o segundo cemiterio de mascotas en todo o ámbito estatal. Nos últimos anos o seu consumo non deixou de medrar, sobre todo entre o público máis novo. Falamos dos tés con burbullas, unha bebida inspirada na gastronomía de tradición asiática.
servido en vaso de plástico para tomar con cana. É o coñecido como té de burbullas, unha bebida de orixe asiática con forte demanda entre quen busca descubrir sabores. Pues me sabe muy rica, me parece saludable. Aparte son sabores nuevos. A receita clásica prepárase a base de té mesturado con leite e boliñas de tapioca. Porque la tapioca es como la burbuja en sí, ¿vale? Que la tapioca es almidón de yuca y las caramelizamos con azúcar morena. Las bolitas es eso, tienen un montón de texturas y añade un montón a la bebida. Creo que el tema de las bolitas de tapioca le da ese toque. O sea, es como algo súper diferente. Te lo tomas, masticas, o sea, doble textura, ¿sabes? Me encanta. Aquí elabóranos seguindo a receita tradicional chinesa. Yo vengo una hora antes, hago todas las preparaciones, lo que es un té, calentar la tapioca, hacer las cremas, todo fresquito para el día. O té de burbullas pode tomarse como bebida quente ou fría, con e sen teína. Hai variedades con sabores de froitas e outros de inspiración asiática, como o matcha ou o taro. La tomo cuando salgo con amigos o con amigas en general. Pues vengo con amigos porque siento que es como algo que podemos agarrar rápido e irnos para pasear. Y se me antoja, vengo y bueno, ya me siento a la orilla de la playa. Sexa pola textura ou polo sabor, quen o proba di repetir. O rei don Xoán Carlos seguiu de preto esta tarde a competición de vela disputada en augas de Sanxenxo. Fixo a bordo dunha embarcación auxiliar dende a que non perdeu detalle da terceira serie do Trofeo Xacobeo. Xoán Carlos I chegou a Galicia este mércores coa intención de seguir as regatas que se van disputar durante esta fin de semana na ría de Pontevedra. A Coruña acaba de comezar un festival que a converte durante 10 días na capital da creatividade do noroeste. Trátase do Galician Design Week, que un ano máis trae conferencias, exposicións e talleres para facer entender o valor que ten o deseño, o bo deseño. Sétima edición dun festival de celebración do deseño. Ao final é unha excusa para xuntarse nun sector moi disgregado moitas veces. Unha ilusión do festival é que a xente entenda o valor que ten o deseño, o bo deseño. Un exemplo, as cadeiras son todas de deseño, pero poden ser boas ou malas. Se é unha cadeira incómoda, é un mal deseño. Se é unha cadeira cómoda pero non é atractiva visualmente, é un mal deseño. E ademais, para ser un bo deseño, ha de ser tamén sostible. Deseño de premio é esta liña de moda da marca galega de Due, liña pensada no azul co que pinta a nosa memoria o mar e o ceo. E ao lado atopamos unha serie de conferencias. Dirigimos campañas de marketing y publicidad para la marca Adobe en Europa, Oriente Medio y África. Falou do futuro da creatividade ca intelixencia artificial na man. Y de cómo podemos construir un futuro más ético, más creativo y más responsable utilizando una diferente brocha para las mismas manos y las mismas cabezas. Con eventos repartidos pola cidade da Coruña, o festival toca os distintos paus do deseño. Traballo en Londres, no Reino Unido, polo mundo, é moi bonito vir de volta e que recoñezan o teu traballo. Galicia é unha potencia, o que fai falta como sempre aquí é creérnoslo e exportalo, claro. Unha oda ao bo deseño. E atendan agora este campeonato porque é o do mundo de lanzamento de pantuflas, unha disciplina deportiva inventada en Lugo, chega este ano a súa 10ª edición. O torneo é un dos principais reclamos das festas patronais do barrio lugués da Piringalla, na honra de San Cidre. Os participantes deben guindar a chinela co pé calzado o máis lonxe posible e os gañadores, ollo, obterán premios en metálico. A zapatilla é do mesmo número para todos os deportistas inscritos e para que acade unha distancia respectable resultan fundamentais tanto a técnica como tamén a forza. E venres, pasan das 9:20 da noite e chega o momento de coñecer que teñen preparados os compañeiros de Luar para esta noite. Moi boas. Moi boas noites, David, compañeiro, que tal ti? Aquí todo ben, o que pasa que Gallo son nas berzas, como sempre. Gallo! Gallo! Que estamos no TX. Espera! Gallo! Que, a ver, pero que faz? Estoy no minuto acabado. Ai, de verdade, que sempre igual, sempre que andar a buscarte. A ver, que eu viña a contarte que mira que teño. Unha sorpresa para ti, a ti que che gustan tantísimo as sorpresas. Ti as túas sorpresiñas, que... A ver, non seas aburrido, colle aí, xa te vestirás despois. David, como me ves? Que te parece? Guapísimo, bueno, a percha o que ten. Calquera caso, moita festa esta noite con letras galegas, música, humor, que non faltará aquí. Veña, non vos moades.
seguro que moitos teñen ganas de ver toda esa vestimenta. Pero antes de marchar, imos deternos na obra de Edward Hooper. Hai 59 anos falecía o pintor estadounidense que destacaba porque nos seus cadros recollía perfectamente escenas norteamericanas. Unha cafetaría, unha oficina, un hotel, son imaxes urbanas dun forte realismo onde xoga coa luz, a xeometría e o silencio visual. Oxalá atopar sempre un espazo no que fuxir do ruído diario. A fin de semana seguro que nos axuda niso. Gocen moito dela e vémonos mañá.